Tras meses de negociacións, o Concello de Outes chegou a un acordo co grupo Capital Energy para a instalación dun parque eólico na localidade de Banzas, que afectaría tamén os municipios de Negreira e Mazaricos. A empresa comprometeuse a destinar o 2,5% da facturación anual a convenios co Concello, que prevé destinar estes fondos a unha liña de axudas para abaratar os custos do consumo eléctrico para as familias residentes da contorna do parque. A nosa idea é crear unha liña de subvencións que xestionará o Concello destinada a abaratar a factura da luz das familias que viven nas proximidades do parque eólico. Nós temos uns cálculos feitos e como mínimo, cada familia percibirá 600 euros anuais para afrontar o custe que supón a factura da luz. O acordo establece tamén que no momento do inicio das obras do parque eólico a empresa chegará outros 80.000 euros que se investirán na mellora das infraestructuras nas inmediacións da nova instalación eléctrica. Destinará 80.000 euros para iniciativas tamén que redunden no beneficio dos lugares máis próximos ao parque eólico, que ademais serán a maiores do que evidentemente ingresará ao Concello polo ICIO, polo imposto sobre a construción do propio parque e evidentemente tamén todo o que estamos falando vai ser a maiores da achega impositiva que terá que asumir a empresa, ben sexa polo IAE, ben sexa polo IBI, ao longo da vida útil do parque. Tras este acordo, a empresa segue a negociar cos propietarios os terreos afectados para tentar evitar as expropiacións. Estamos negociando cos propietarios para intentar chegar a acordos entre as partes, sin ter que chegar ás expropiacións, que será o último caso. Nos esperamos ter as autorizacións a principios do ano que ven e intentar iniciar a obra a finais de ano, 2023. O alcalde de Outes quixo aclarar que este acordo cínguese exclusivamente ao proxecto de Banzas. Con respecto ao plan sectorial eólico da Xunta, o Executivo outense mantén as súas discrepancias por consideralo invasivo para o rural e non acorde á realidade tecnolóxica actual.